Coas restricións anunciadas o mércores recén estreadas hoxe, este mediodía a Sanidade facía públicos os novos cambios que entrarán en vigor o luns. O subcomité clínico decidiu suprimir o peche perimetral da área sanitaria Pontevedra e o Salnés. E no caso da área sanitaria de Pontevedra tamén todos os concellos salen do nivel de restriccións alto e pasan a medio, excepto os concellos de Cambados, Ponte Caldelas e Vilanova. Con este cambio, a partir do luns, os veciños de prácticamente todos os concellos da área sanitaria poderán moverse a outros puntos de Galicia que estean no seu mesmo nivel de restriccións. Tamén hai novidades para a hostalería. Os locais poderán reabrir nos seus interiores o 30% da ocupación. As terrazas terán que manterse o 50% e continuarán pechando ás 6 da tarde. O límite nas reunións segue a ser de 4 persoas non conviventes. Ese cuidado coas distancias nas terrazas. Non pensemos que por non estar no exterior o risco é cero. Se estamos nunha terraza ao noso lado, na mesa que está xusto pegada a nós, de costas a nós, hai unha persona fumando, por exemplo, por lo tanto, sin mascarilla, ou estando máis tempo de imprescindible sin a mascarilla posta, o risco non é cero. A excepción son os concellos de Cambados e Vilanova con 36 e 37 casos activos respectivamente. Sanidade decidiu manter estes dous municipios no nivel alto de restriccións, o que supón importantes limitacións na mobilidade. O compartir incidencia, camadeses e vilanoveses poderán moverse entre os dous municipios, pero non desplazarse a outros concellos da súa contorna. O resto de restriccións manteránse como ata de agora. Gustaríanos que cada vez este número de concellos que entran en restriccións seguirá baixando. Por suposto, isto vai depender muitísimo da actitud colectiva que teñamos e, sobre todo, da actitud individual. En ese sentido, insisto en pedirlles aos galegos e as galegas que fagan estos que non están a facer e, dende logo, os que están a facer, pois agradecerlles ese comportamento exemplar. Tamén hai cambios na área sanitaria de Santiago Barbanza. Por todo, son o único que permanecía no nivel alto de restriccións, baixa agora ao nivel medio. Isto supón recuperar a mobilidade aos concellos veciños que teñan a mesma incidencia e reabrir o interior dos locais de hostalería o 30%.